Bueno, que estemos compañía hoxe no termómetro, como sempre que ven Octavio, porque hoxe ven con Lusco, que xa temos moitas ganas de coñecelo. Que tal, Octavio? Bos días a todos. Moi bos días. Imos con Lusco, que fillo de Fusco, que foi o que fixo o anuncios, películas, en fin, fixo un montón Matalobos, fixo Fariña, fixo un montón. Que maravilla, porque hoxe Octavio nos vai falar da difícil tarefa que é adestrar a un can como a él, non? Porque la adestrástelo tamén. Efectivamente, hai a diferencia entre educar e adiestrar, porque a xente non sabe moi ben o que é adestrar ou educar. Que diferencia hai entre educar ou adestrar? Educar é como a nós, é dicir, desde pequeniños temos que ter unhas normas sociais para andar polo mundo adiante. Sentado, deitado, que non tire da correa, que non se ande tirando a xente, que non trabe, que sepa comer na súa hora, as costumes, etc. E despois o adestramento é o que vai facer, a carreira, o traballo, a formación profesional que vai facer o can. Este can, por exemplo, traballa para películas. Este can, por exemplo, traballa para persoas que teñen unha diversidade funcional, que vai aos hospitales, etc. Pero cuidado, porque son dúas cousas distintas. A educación é saber comportarse, saber decir bos días, levantarse, etc. E a outra é o que facemos nós, saber adestrar un can, saber presentar, ser periodista, ser xornalista. E Octavio, nos podrías poner por un exemplo do adestrado e seguro que educado tamén ao mesmo tempo está este can? Claro, unha das cousas importantes é que o can saiba andar ca correa, por exemplo, aí o tedes deitado, non? Sí. Pois, por exemplo, unha das cousas importantes é que se quede quieto, vale? E decimos quieto, entón nos separamos, no, quieto, senta, así, non pasa nada, porque está no plató, deita, así, quieto. Entón, eu me separo do can, quieto, e o can ten que estar quieto. Pero se eu agora mando que veña xunte de min, ten que vir. E ten que vir a primeira, porque senón temos un coche sin frenos. Vamos a ver que pasa. Quieto. Aquí, sube. Aí, ai, meu rei. Que queres ti? Outra cousa importante. Que bueno. Outra cousa importante, mira, non en todos os sitios se pode andar sin correa, pero sí que é verdade que en moitos sitios se pode andar sin correa. Entonces, esta naturalidade que ten o can de estar aquí con nós, de non molestarte a ti, de non molestar aos convidados, a toda esta xente que está aquí. Non por saladrar, por exemplo, entonces, ¿no? Claro, efectivamente. Por exemplo, vamos a facer outro exercicio que lle vai gustar a xente. Senta. Me vas a dar unha patiña? Sí? Aí, así. Pero mira, sabes o que quere, non? Quere o sueldo. Amigo. Ven aquí, senta. Me vas a dar outra patiña? A outra. Para que non digan que somos de dereitas non de izquierdas. Non. Sube aquí comigo, sube aquí. Así. Me queres moito? Sí? Queresme moito? Vale. Imagínate que imos andando, non? Sí. E o can ten que estar tranquilo. Ahora vai contigo, ahora lle poño aquí, lle digo xunto, que veña comigo. Ao meu carón non ten por que ir en ningún sitio en concreto. Xunto. Vale? Ven aquí comigo. Xunto. E vaite seguido. E agora lle mandamos. E decimos, por exemplo, ei, senta. Ahora che vou explicar o que temos aquí. É que estou intrigadísima. Que é iso que tes na man, Octavio? Bueno, este é un aparatiño pequeno que é como unha rá, das que tiñamos os que somos da miña época, que ahora xa non teñen rás, ahora xa teñen destes... A PlayStation. Entonces, isto o que ven dicindo é que se nós queremos felicitar ao can, porque fixo unha orde, unha comunicación, unha orden de comunicación, o que está facendo o can é que eu dende aquí lle podo decir, moi ben. Amigo. E xa o can... Primeiro va isto, entonces isto é un avanzador de eventos. Que quere decir? Que cada vez que se toco isto, eso está ben feito. De feito, hai xogos que un día faremos aquí. Que interesante. Que un día faremos para saber que é o que lle estou pedindo ao can. Entonces, senta. Está pedindo. Pero ahora lle vou facer sin darlle ninguna sinal. Senta. Senta. Dame unha patiña. Ei. Dame a patiña, sube, dame a patiña, así, as dúas, así. Ven, queres falar? Queres decir algo?
Queres decir? Sí. Que pasada, é unha pasada, noraboa, Octavio, que chulo e que interesante como te vai seguindo o animal, non? Como a pesar do rebumbio que temos en plató, está como contigo completamente alineado, non? Claro, non vos esquezades de que este aparatiño, que parece unha cousa que non é nada, pero cada vez que toco, o can ten que facer, temos que dar un pouquiño de comida, ahora está aí pendiente de moitas cousas. Senta. Senta, Lustiño, senta. É unha cousa, Octavia, a xente que nos este vendo na casa, canto tempo pode levar a adestrar un can pois o nivel que está Toda a vida. Toda a vida. Toda a vida. Nós estamos morrendo, estamos aprendendo. Entonces, o can exactamente igual. Nós temos que ter en conta que o can ten que ter moitísimas cousas, ten que aprender o seu nome, ten que ter unhas cousas claras, ten que ter as ideas moi claras, ten que ter unhas rutinas moi claras. Non podemos andar xogando co can como se fora un xoguete. Entón, ten que salir ás mesmas horas a pasear, ten que comer ás mesmas horas, ten que adestrarse, despois ten que ter unhas normas de educación, pero fíxade un detalle pequeno que me vai custar pouquiño explicárvolo. A súa nai, cando está mamando, xa lle lastima cos dentiños, lle fai o manca, entón xa lle dice... Entón, que temos que ter en conta? Se queremos rifar, temos que ter no. Se lle queremos decir que está ben, lle decimos moi ben. Claro. Entón, ese cambio de tono que é importante. Pois que interesante.